Muy buenas noches, ¿qué tal? Bienvenidos a los debates de la televisión de Ferrol. Hoy hablamos de los peajes en las autopistas gallegas. Comenzábamos el 1 de enero con los peajes de la AP9 que subían más que los de cualquier otra autopista en toda España. Lo hacían en algo más del doble que lo que orientaba el Ministerio de Fomento. Hecho que ha provocado de nuevo que empiece a sonar más alto esas reivindicaciones ya no solo de los usuarios, empresarios y partidos políticos para que este eje vertebral siga siéndolo. Esta noche queremos conocer en profundidad cómo se encuentra la situación, las opciones existentes, de quién depende y la posibilidad real de poder suprimir o reducir estos peajes. Pues de todo esto queremos hablar esta noche y lo vamos a hacer con José Ramón Franco, presidente de la Asociación de Empresarios Ferrolterra. Muy buenas noches. Hola, ¿qué tal? Muy buenas noches. También contamos con la presencia de Beatriz Estallo, secretaria general del Partido Socialista de Ferrol. Muy buenas noches, Beatriz. Buenas noches, ¿qué tal? Además nos acompaña Iván Rivas, portavoz del BNG y candidato a la alcaldía por Ferrol. Muy buenas noches. Hola, buenas noches. Ya saben, todos ustedes también podrán opinar esta noche qué opinan sobre la subida de estos peajes, pero será después de la publicidad. Ahora es el turno de ellos. Como comentaba, el 1 de enero los peajes de la AP9 subieron más que los de cualquier otra autopista de España. La autopista gallega ha sido la única que incrementó sus precios 2 veces en 2018 y este enero en la que se registraba el récord de encarecimiento con la nueva actualización. El Consejo de Ministros había marcado un 1,67% como subida media para los peajes de las concesiones viarias atendiendo al comportamiento anual del IPC. Pero la subida del AP9 se sitúa en 3,51%, atendiendo ya no solo a esa subida del IPC, sino además a compensar las obras y descuentos. Pues con esto comenzamos. ¿Qué opinan sobre estas subidas constantes? ¿Por qué Galicia ha sufrido la mayor subida? ¿Podemos decir que la AP9 se ha convertido en un lujo? Bueno, a ver, es una necesidad, no es un lujo. Realmente lo que estamos asistiendo es a unos incrementos muy importantes en el peaje, pero que lo único que vienen a hacer es a complicar la situación que teníamos desde hace ya bastantes años, ¿no? Y es que tenemos un eje vertebrador Ferrol-Coruña, y evidentemente luego lo podemos extender hasta Tui, del cual hacemos uso pues empresas, usuarios particulares, trabajadores, transportistas, y que evidentemente pues esto está llegando a una situación en la cual, bueno, no digo que esté siendo insoportable porque no nos queda más remedio, pero que realmente yo creo que justifica plenamente el hecho de que nos pongamos otra vez a manifestar la queja y por supuesto la reivindicación de que hay que buscar fórmulas para que de alguna forma pues esto tenga el menor impacto posible, siendo conscientes también de que es una infraestructura de unos costes determinados, pero que en todo caso no tiene ni por qué ser la más cara de España y por supuesto lo que no tiene es que tampoco estar subiendo al ritmo que está subiendo, ¿no? Porque es lo que comentaba, en 2020 ya volverá otra nueva subida. Claro, y así volveremos a tener otra subida y volveremos a tener otro problema. Y también es verdad que aquí existe un agravio comparativo. Hay tramos de esta autopista que tienen una reducción del coste en el retorno de vuelta y hay algún tramo incluso que se ha eliminado el peaje, como es el de La Coruña a Barcala. Entendemos que el tramo, en principio, que es por donde va la reivindicación de la parte empresarial de la zona de Ferrolterra y también evidentemente de la zona de Coruña, es por el tráfico que se mueve entre Ferrol y Coruña, que es fundamentalmente donde nosotros estamos trabajando. También estamos viendo que hay ya otras zonas en donde se están sumando un poco esta reivindicación para tratar de, bueno, pues que esto tenga un control y de alguna manera pues revierta esta situación en alguna dirección que permita que, bueno, pues estos costes no sigan subiendo, ¿no? ¿Cómo ven desde el Partido Socialista esta subida récord en Galicia? Bueno, o Partido Socialista dende sempre, bueno, se fixemos, eu lembro como parlamentaria no Parlamento Autonómico, diversas iniciativas para facer esta diagnose que eu creo que concordaremos todos e todas os que estamos na mesa en que é absolutamente necesario mellorar as comunicacións entre toda Galicia, pero dende logo o ese vertebrador Ferrol-Coruña é absolutamente básico, imprescindible que se melloren as comunicacións non só
eliminando a peaxe definitiva ou progresivamente, ou con bonificacións. Bueno, existen diferentes medidas que supoño que despois podemos entrar, ademais das medidas do tren, das medidas de comunicacións normais que non existen nesta bisbarra e que non existen con Coruña, poñendo obstáculos reais ao que debería ser unha dinamización. Por iso, entre outras medidas, fai meses, como sabes, presentamos unha campaña de recollida de firmas para a supresión da peaxe entre Ferrol e Coruña, porque ademais, votando contas, o certo é que, é certo que se aprobou agora, pero esta medida de subida da peaxe era aprobada polo Consello de Ministros de Mariano Rajoy, pero aprobara quen aprobara é claramente inxusta e non ten sentido para Ferrol, e polo tanto empezamos cunha campaña de recollida de firmas que está, quero lembrar, na plataforma change.org, non sei agora neste momento, pero por máis de 19.200 firmas. Levamos ao pleno de Ferrol unha moción que contou co apoio do pleno e que tamén dende o Partido Socialista se levou a outros concellos na comarca sempre co mesmo resultado. Por lo tanto, existe un consenso político-social sobre esta necesidade e creo que é necesario abordalo política, social, empresarial e sindicalmente. Tamén fixemos o traslado ao novo goberno sobre esta cuestión. Falamos na delegación de goberno, que ademais son plenamente conscientes desta situación, e por fin se aceptou, como sabedes, o traspaso ou os inicios do trámite para o traspaso da xestión da autopista a Galicia, e polo tanto que teñamos máis perto tamén as decisións sobre esta cuestión, e creo que é unha decisión que inmediatamente temos que poñernos todos a traballar e buscar esos consensos sobre os temas de cidade, sobre os temas sociais que nos afectan a todas e todos, para darlle unha solución real a un tema que é claramente injusto. Perfecto, justo. Iván, que opina desta subida? Bueno, a ver, o primeiro, que a última subida se aproba por un Real Decreto Lei de outubro de 2018, fai o Goberno Socialista, e non é banal os criterios polos que o fai, porque ten unhas implicacións directas sobre cal é a perspectiva que hai, cales son os objetivos políticos que hai respecto da infraestructura principal que recorre o país. E o problema fundamental é que nos toman por parvos e por parvas. Esta é a realidade. Eu creo que se nos puderan cultivar como na película de Matrix para despois pagarlle as concesionarias que xestionan infraestructuras como esta, faríano, porque o Estado, respecto á xestión da AP9, desde un inicio adicouse a beneficiar exclusivamente as concesionarias e a empresa que xestionou esta infraestructura, desde un inicio. Primeiro se fixo a través de prórrogas da concesión, que fixo PSOE, xa a través do ministro actual, Borrell, fixo a primeira prórroga desa concesión que prolongou esa concesión ata o ano 2022. Despois foi Aznar, o magnífico Aznar, que se xa fixo de todo. Privatizou e despois prorrogou a concesión ata o ano 2048, que é a situación actual. Previamente xa o fixera Adolfo Suárez, durante un ano máis, respecto á concesión que existía. No momento en que esas concesións xa é inviable seguilas prolongando, porque por lei é imposible prolongar ese tipo de concesións máis de 75 anos, que é unha locura, é unha animalada. Como eso xa non se pode prolongar máis, que se fai? Se incrementan as tarifas a través de convenios. E esta é a realidade que temos hoxe. Entón, a que responden os incrementos actuais das tarifas que se implementan a partir de xaneiro de 2019? A dous tipos de tarifas, a dous incrementos. O incremento ordinario, que tamén é maravilloso, se basa en dous conceptos. As autoestradas teñen dereito a incrementar as súas tarifas porque o Consello de Ministros decide que o IPC se incrementou nun valor determinado, que neste caso é 1,67%. E entón, lles dice, mira, xa, de primeiras, por ser vosotros, 1,67% máis. Podedes cobrar 1,67% máis. Los pensionistas non. Para o PP un 0,25 era demasiado incremento. Pero as concesionarias da autoestrada
sempre sufriron se beneficiaron destes incrementos de maneira regular e de maneira ordinaria. Outro incremento ordinario ten que ver co tráfico. Se hai máis tráfico, a concesionaria ten dereito a incrementar a peaxe, co cal é increíble, porque nós lle estamos pagando a concesionaria porque incremente a súa capacidade. E despois de pagarlle por incrementar a súa capacidade, lle pagamos porque ten máis tráfico. É dicir, eu teño un restaurante, e ti colles e me pagas a reforma. E ademais de pagarme a reforma, que fago eu? Che subo o precio do menú. E o que está acontecendo aquí? O segundo tipo de incremento, o incremento extraordinario, se baseia tamén en dúas ideas. A primeira, pagar as obras. Obras que decidiu o Partido Socialista en 2011 que había que facer en Rande e Santiago de Compostela. E lle permite a concesionaria incrementar un 1% anual durante 20 anos as peaxes en toda a autoestrada. Que sucede? Que as obras non están rematadas. Todos vemos como se está traballando na Ponte de Rande. Aínda así, foi o PP quen decidiu que en 2018 as obras estaban rematadas e ese incremento xa se produciu en 2018 e agora se volve a producir. Que fai o Partido Socialista para permitir que ese incremento se produce en 2019? Dice, bueno, que realmente o que é un modificado do proxecto que estaba recollido no convenio de 2011. E, por tanto, eliminamos a cláusula na que di que teñen que estar rematadas as obras, que é o que fai, no decreto, ao que me refería ao principio, o Partido Socialista, o que di, elimina a cláusula na que di que as obras teñen que estar rematadas para permitirlle que a concesionaria poida cobrar desde xaneiro de 2019, ou pode seguir cobrando desde xaneiro de 2019, ese incremento. E iso non impide que si ao longo do tempo a concesionaria di que ten perdas por eses investimentos que, a saber, porque aquí, como ninguén controla, ninguén fiscaliza, ninguén sabe como se gestiona todo iso, se ten perdas, pois que poderá seguir cobrando máis. O segundo incremento extraordinario ten que ver con que se subvencionan tramos. Se refería antes o outro participante. Se subvencionan tramos da autoestrada e para subvencionar eses tramos se compensa o conxunto das peaxes. Pero é que non chega con todo isto, é que hai un concepto todavía máis esperpéntico e é que se lle permite o redondeo. Unha autoestrada, unha concesionaria de autoestrada que a maior parte xa non se paga de maneira física, ou ben se paga con tarxetas, ou con telepeaxes, ou con outros medios, a concesionaria se lle permite o redondeo e se lle permite compensar un redondeo dunha parte de autoestrada con outro, é dicir, en Ferrol o incremento non é do total que ven sendo un 3,51%, non. En Ferrol o incremento, o tramo Ferrol-Coruña, o incremento é de máis do 4%. Chega ao 4,5%. Donde se reduce o incremento? No tramo Tui Vigo. Por qué? Porque o que menos tráfico ten de toda a autoestrada. Entón, de que estamos falando? Vamos a seguir con este tema, vamos a hacer el paso ahora a José Ramón, porque creen que en vez de vertebrar este eje atlántico lo que se está haciendo es cada vez separarlo más. ¿Puede ser un elemento, pasar de un elemento vertebrador de la economía de Galicia a ser un elemento estrangulador? Bueno, a ver, yo no creo que lleguemos a ese extremo, no. Pagamos, evidentemente porque no nos queda más remedio, y también porque la otra alternativa, o las otras, pues no son viables. Hacerse cualquier recorrido por la carretera nacional, todos sabemos lo tortuoso que es, los riesgos que tiene desde el punto de vista de accidente, las sanciones, ahora con la reducción además de velocidad en algunos tramos, pues cada vez lo complicamos más. La alternativa la tenemos ahí, pero pagando. O sea, yo no creo que esto sea un estrangulamiento en el sentido total y absoluto. Lo que sí es verdad es que para la economía de la comarca, no solamente de Ferrol, yo voy a hablar de lo mío, digamos de lo mío en el sentido de lo que una asociación que tiene carácter local, aunque estamos en la Conferencia de Empresarios de La Coruña, es lo que realmente nos interesa. Estoy quizá bastante de acuerdo con el diagnóstico que hace Iván. Lo que pasa es que en general cuando alguien da un diagnóstico pero no te da la solución a la enfermedad, pues de poco te vale el diagnóstico. Yo lo valoro porque además se ve que eso tiene estudiado, quizá también por su formación es algo que debe conocer muy en profundidad, pero está claro que vale el diagnóstico realmente a la
la parte empresarial nos interesa mucho el diagnóstico porque es la base para conseguir el resultado final, que es ver cómo podemos paliar esta situación. Y yo creo que aquí a nosotros lo que nos interesa es saber en qué medida hay herramientas o hay fórmulas para que, partiendo de la situación actual que tenemos, podamos buscar una salida. Nosotros, la parte empresarial nos está estrangulando desde el punto de vista puramente económico. También tenemos otras complicaciones añadidas, que es quizá por donde desde la parte empresarial ha salido, hace año y medio, casi 2 años, ha salido este tema a la palestra. No. También tengo que decir que esto no es nuevo. La Asociación Empresarial Ferrolterra, cuando no teníamos, cuando la autovía acababa a Miño, ya nosotros ya trabajábamos en beneficio de que llegara a Ferrol. Cuando conseguimos que, bueno, conseguimos, no, cuando llegó, evidentemente, a Fene, peleábamos porque se diera el salto de Fene a Ferrol. Alguien nos dio una solución magistral, y es que colocáramos el cartel de Ferrol en Fene, entonces ya estábamos en Ferrol, pero bueno, no nos valió esa solución. Pero yo recuerdo que cuando teníamos el tapón de Puente de Eume, los empresarios nos fuimos a Puente de Eume, nos sentamos allí, y a partir de ahí, que en aquel momento era el delegado provincial Diz Guedes, pues conseguimos que se preparara un proyecto para salvar la situación de Puente de Eume. Evidentemente no salió bien, porque, bueno, en el Concello de Puente de Eume pues había bastantes discrepancias, y en poco tiempo pues también, evidentemente, se abrió. O sea, para nosotros es una reivindicación que viene desde hace muchos años. ¿Qué está pasando ahora mismo? Bueno, ahora mismo está pasando que tenemos un sobrecoste que no tienen otros. El mero hecho de que la mayor parte de los transportes de paquetería se concentren en Coruña quiere decir que de Coruña a Ferrol los transportistas les cuesta muchísimo defender lo que les pagan, y además eso acabamos pagándolo nosotros. Y quizá en el ámbito que yo creo que es al que le hay que dar más importancia en este momento es el hecho de que el personal que se desplaza a trabajar en Ferrol o en Coruña con la residencia en nuestro extremo le está subiendo un gravamen muy importante. Eso está limitando en gran medida lo que es el acceso al empleo y, bueno, pues por supuesto, el acceso, la libertad que cada persona debe tener para poder hacer un empleo digno sin tener que soportar una carga, pues que yo creo que todavía se está hablando de ella, que supera en todo caso los 200 y pico de euros en coste de autopista, pero si le sumamos lo demás... La gasolina decían unos 400 de euros. Claro, para nosotros eso quizá sean elementos que son importantes desde el punto de vista de por qué ahora y por qué lo justificamos o por qué lo reivindicamos. Evidentemente, a partir de ahí las soluciones, nosotros hemos planteado varias alternativas, que luego espero que tengamos tiempo de comentar alguna, ¿no? Vamos a cederle el paso a Beatriz, que supongo que también querrá decir algo con respecto a lo que había dicho Iván, pero también, como siempre, con respecto a la pregunta que hacíamos, si consideran que esto se está convirtiendo ya o en un elemento estrangulador. Sí, respecto ao que decía Iván, simplemente unhas aclaracións, porque eu estou segura que a xente o que lle importa, en eso concordo co representante dos empresarios, con José Ramón, o que lle importa as solucións que temos que poñer e non tanto facer historia, que estamos moi acostumbrados, ademais, nesta cidade, a estar falando sempre do pasado, e creo que hai que falar do futuro. En todo caso, para aclarecer algunhas cuestións, incluso como de formación profesional, de abogada, non de política, nas prórrogas que se fixeron polo Partido Popular, lamento non traer os convenios, claro, se fixan unhas compensacións económicas en caso de que non se prorroguen tan elevadas que despois, se chega calqueira outro goberno e non se cumplen, as compensacións económicas son inmensas e saen dos propios cartos da cidadanía. Entón, bueno, cando se prorroga, por qué, non sei, bueno, evidentemente sempre obedece a algunhas cuestións, e a subida máis enorme, creo que todas e todos coñecemos, que foi a de Aznar, que foi enorme, que as cláusulas que preservaba aos empresarios e a todos os concesionarios, de feito a 5 ou 6 grandes concesionarios en España, entre os que afectaba a concesión da P9, claro, blindaron prácticamente os precios ata o 2040, e de eso temos esta situación. Pero ni siquiera xa me interesa eso, o que interesa é certo que isto afecta a residencia, a xente hoxe que ten que ir a traballar a Coruña, a calqueira outro sitio, efectivamente polo precio do coste da autopista, polo precio do coste da gasolina ou do combustible, acaban vivindo en Coruña.
eso priva a unha cidade que ten unha sangría demográfica e unha comarca das posibilidades de que a nosa xente poda seguir vivindo aquí. Para calqueira traballador autónomo como a min, supón evidentemente non sei se un estrangulamento, pero é certo que ao final un encarecemento do servicio, ou ben o temos que soportarnos os autónomos, porque mesmo como abogada, pero como calqueira na súa profesión, obviamente non te quedas en Ferrol e temos que movernos además concorde cos tempos actuais por unhas zonas moito maiores, superiores incluso ás metropolitanas ou os estudiantes. Pois temos o campus de Ferrol Coruña, que podería ser moito máis activo cos estudiantes con outros precios a pesares dos bonos. Creo que a todo isto nos inciden e polo tanto temos que ter solucións. As solucións creo que sempre veñen dos consensos. Os problemas, cando existe a diagnose común, eu creo que existe unha diagnose común, son abusivos, en eso creo que concordamos todos, se compensa en Ferrol, tamén temos que facer todos autocrítica, incluso os que puxemos encima da mesa solucións, por que se compensa Vigo, que non toleraron o aumento de precio e sin embargo se o soportamos nós, pois ao mellor temos que preguntarnos por que outros andiveron máis espabilados que nós, rectificar esta cuestión, e creo que hai que apostar por esa mesa de consenso en que esta é unha reivindicación común que nos vai a mellorar a todos e todas a situación socioeconómica e poñernos a traballar e exixir esta supresión da peaxe, insisto, despois de según a forma contractual dunha vez ou ben paulatinamente, porque hai fórmulas xurídicas dentro do convenio firmado que o permitirían. De ese tema hablaremos posteriormente, cuáles son esas opciones para poder solventar esta situación, pero desde el BNG, ¿cómo ven esta actuación? ¿Es un elemento estrangulador, como comentaba? Obviamente, creo que obviamente que é un elemento estrangulador. En Ferrol non temos outro tipo de alternativa que non se xa por autoestrada. Podemos sair en ferrocarril. Para chegar a onde? Non podemos nin chegar a Moeche en ferrocarril. Entón non sei que alternativa podemos ter para poder sair desta cidade que non sexa a través da P9. Pero claro, o problema está en que non acabamos de enfocar o obxectivo que queremos perseguir, porque para empezar, por algunhas cousas que se comentan agora, non? A situación de Vigo. Abel Caballero, que era alcalde no momento en que se asina o convenio de 2011 por parte do Partido Socialista, afirma que non iba a tolerar que se aplicase a suba da peaxe para compensar eses investimentos cando estiveran executados. Naquel momento a previsión era que estuveran rematadas en 2015 e afirma, e el di que ademais que el vai a ser alcalde en aquel momento. Bueno, pois a suba se produciu en 2018 e non abriu a boca. A suba se produciu en 2019 e tampouco volveu a abrir a boca. Por tanto, aquí o problema é que seguimos traballando para, sobre todo, desde a administración estatal, se ten como objetivo prioritario que as concesionarias, a empresa que xestiona a autoestrada, saque os maiores beneficios posibles. E o resto é colateral. E neste contexto nos movemos. Entón, ou empezamos a ver que esta é a realidade en que nos estamos a mover, ou senón vai ser moi difícil que atopemos unha solución. Porque, claro, por exemplo, a bonificación que ten Vigo-Pontevedra, o tramo Vigo-Pontevedra, é tamén unha trampa. É unha trampa. Porque, claro, é de luns a sábado. O domingo se exclúe. É para vehículos lixeiros. E é para aqueles vehículos que teñen telepeaxe. É dicir, se eu chego por ali e non se me ocurre mercarlle o telepeaxe a unha entidade financeira, a mí non me fan subvención de ningún tipo. Se eu son transportista, se eu son traballador dunha empresa, se teño calquer tipo de traballo que non sexa desplazarme da cidade de Vigo a Pontevedra, a mí non me compensan nada. Por tanto, isto tamén é un pouco falar de unhas compensacións que no fondo tampouco son reais cando están producindo en outros lugares do Estado. Se acaba de compensar o tramo que vai de Tarragona a Barcelona da AP7 a través de o que lle chaman unha subvención directamente, unha subvención, xa está, e de maneira íntegra. E aquí seguimos dándolle voltas a este tipo de cuestións. Por outra parte, eu creo que non estamos a falar de nada que teña que ver co pasado, non estamos a falar do paleolítico, estamos a falar de historia, pero de historia recente, de novembro de 2018, que cando se aproba o decreto
que recolle os incrementos que se implementan no ano 2019. Un decreto que, como digo, xustifica que as obras de Rande que non están rematadas permitan o cobro dese porcentaxe, dese incremento do 1%. Por outra parte, o explicaba na miña primeira intervención, agora non se está escollendo o camiño das prórrogas, da prórroga da concesión. Ese camiño se esgotou, o desenvolveu o PSOE e, sobre todo, o Partido Popular. Agora o camiño é o incremento das tarifas. E este é a vía que se adopta tanto para a subvención dos tramos, como acontece en Vigo e Pontevedra, como para a execución das obras de investimento. Que tamén intentaba explicarlo antes. Como podemos subvencionar ou financiar investimentos que despois a empresa, polo incremento da capacidade deses investimentos, nos vai a repercutir tamén nun incremento da peaxe porque ten máis tráfico. É obvio que aquí o obxectivo é este, é darlle beneficio ás empresas e non facer que a principal infraestructura de comunicación que ten este país sirva para iso, para establecer unha comunicación áxil dentro do que o noso país e, sobre todo, a nosa cidade, porque se hai unha cidade que está totalmente aillada do resto do país e do resto do Estado é Ferrol. Que alternativa temos que non sexa a través da AP9? Que alternativa temos? E se nos está aillando de maneira completa e plena, tanto polo transporte por estrada, falo do transporte público, tanto polas infraestructuras ferroviarias, e claro, obviamente, nós xa non temos aeroporto, pero que esta situación é insostible. E, a ver, creo que vai sendo hora de que empecemos a chamarllas as cousas polo seu nome e empezar a saber cal é a solución, porque seguir andando ou seguir poñendo panos quentes a unha situación que levamos soportando décadas, creo que non nos resolveu nada. Como bien decías, es ese momento de conocer la solución y eso es lo que os quiero preguntar, junto con la subida constante del precio en las autopistas. Por otro lado, se encuentran plataformas de usuarios, partidos políticos y entidades de empresarios, tanto de Ferrol como de Coruña, que demandan la supresión o al menos la reducción de ese peaje. ¿Qué opciones se barajan encima de la mesa desde los empresarios, desde el sector empresarial? ¿Qué es lo que sopesan? Bueno, temos varias alternativas, evidentemente, estou seguro que a Iván non lle vai gustar ninguna, pero non é un problema de que lle gusten ou non, sino de que realmente somos capaces de ofrecer algunha alternativa aos usuarios, transportistas, de paquetería, os de gran tonelaxe, aos traballadores e, evidentemente, pues, calquer cidadán que teña que... A ver, eu quixera que deixar claro tamén que, como empresario, non teño esa sensación de aillamento que dice Iván. O sea, nosotros durante moitos anos padecimos un aillamento real, donde salir de aquí, pues, bueno, chegar de Santiago aquí, alguén que viña do aeroporto de Santiago e chegar a Ferrol, que, bueno, eu creo que chegaba a tanto se daba media volta, xa non entón, a ver, hai que ser realista. Hoxe salimos hacia a Cornisa Cantábrica, hacia a zona norte, que además hai que ter en conta que en moitos casos é un entorno que se interacciona moi ben con Galicia pola parte industrial. O sea, salimos hacia arriba e non pagamos un solo céntimo, O sea, podemos chegar, entrar en Francia prácticamente sin pagar nada, co cual, bueno, tampouco é real. Temos unha saída depois hacia a meseta, que evidentemente é a que é, pero bueno, que nos permite sair hacia a meseta sin grandes problemas e prácticamente sin pagar peaxe. Temos un problema que é o eixo Atlántico, que é o que vertebra realmente Galicia, desde o punto de vista operativo e funcional. Pois aí evidentemente temos unha limitación por coste, pero temos unha autovía, que tamén o mellor que había recordar aquí que fai uns anos non a querían, Ollo, tampouco estamos a falar ahora mismo. A ver, Iván, eu creo que se nos remitimos á historia todos temos moito que recoller e temos todos moito que damos a moito que calar tamén. Eu como a parte empresarial que é que me interesa aquí, a min e a maior parte dos que seguramente nos están escoitando, o que nos interesa son solucións. E dentro dese marco das solucións sabemos que a idónea, a que queremos, que é eliminar de raíz o peaxe dende Ferrol ata Tui, o mellor non é viable neste momento. Evidentemente podemos camiñar nesa dirección. E eu creo que ese é un objetivo que non debemos perder nunca de vista. Pero para a todo isto hai que facer un percorrido.
E nosotros creo que aprendimos, vamos a ver, se xa temos uns exemplos en donde evidentemente a conta do erario público se subvencionan a parte algúns trazados, bueno, pues explotemos esa situación, polo menos para que o impacto que ten sobre os empresarios e sobre as persoas que transitan pola autostrada, pues non teñan esa carga, e se temos exemplos, utilicémolos. Se ademais esos exemplos están provocando unha discriminación importante na comarca entre Ferrol e Coruña, carai, máis motivo para facelo. Creo que eso, por aí por onde teríamos que empezar. Como se vertebra eso? Bueno, pues evidentemente, no seu momento, nosotros temos algúns contactos, evidentemente coa competencia da xestión no ámbito estatal, pois é bastante difícil, non, chegar e tal. Pero claro, se resulta que subvenciona a Xunta de Galicia, xa temos un camiño aberto por aí. Os empresarios o que queremos é que realmente vayamos buscando medidas que palíen esta situación, non? Esta situación de coste, porque evidente a ventaxa é que a temos. Se nos costa, pero a temos. Pero sería non tela como votamos moitos anos. Non nos olvidemos que aquí tardamos máis de 25 anos en realmente que nos chegase aquí a autovía. Pero Vigo, Pontevedra e Santiago atuaron moito antes. E Coruña moito antes. E nós quedamos de últimos. Pero a temos. A temos, e con eso eu creo que temos que estar satisfeitos. Non estamos de acordo nin co coste, nin coas subidas, e desde logo non vou entrar para nada en toda esa literatura de o que pasou e como se vertebra todo isto. Porque eso, mire, Iván, se tuésemos un poquinho máis de tempo, todos estudiaríamos cales son as situacións. Pero que non nos interesa para nada. Primeiro porque se non aportamos solucións en paralelo ao análisis, non nos sirve para nada, é literatura pura. Entón, vayamos ao práctico. A partir de agora, que podemos facer para que isto teña algunha vía? Vamos a ver. Primeiro, eu creo que hai que buscar unha vía que non vai quedar máis remedio que sea subvencionado un tramo. O sea, a nosotros nos vale perfectamente que se reduzca a mitad. Si nos fan o mismo que se fai en o tramo de Pontevedra, Vigo, Pontevedra, pois é unha mellora, baixamos non o 50%, porque o 25% o temos agora prácticamente xa simplemente co feito de retornar entre os mesmos puntos de saída e entrada. Bueno, que se nos reduzca o 100% do peaxe do retorno na volta na outra dirección. Bueno, é unha axuda. E logo sigamos traballando en beneficio de poder, oye, pues a chegado o momento, nosotros pedimos que o tramo Ferrol-Coruña se é considerado como un tramo urbano prácticamente, porque ao fin e ao cabo vertebra toda unha zona urbana, de que non hai máis de 4 ou 5 kilómetros que non haya un núcleo urbano, e teña que haber máis entradas e salidas. Eu sei que eso dificulta un pouco a mellor a configuración dunha autostrada no concepto que temos, que cantas menos interferencias teña mellor, pero temos que pensar na vertebración do eixo Ferrol-Coruña, temos que pensar nos de Pontevedra, nos de Miño, que xa están entrando, pero hai outras zonas que podrían estar, digamos que entrando e saindo a autostrada, e que ahora non o poden facer, teñen que dar unha volta, teñen que, en fin, vayamos por ese camiño, pero vayamos por el camiño de aportar iniciativas, de consensualas e todos a unha, e sendo conscientes de que isto ten un percorrido longo, isto non se pode conseguir, o sea, levamos moitos anos e isto da noite a mañá non vai haber alguén que veña aquí e dicir, a partir de ahora rescatamos a concesión, pagamos non sei cantos, Beatriz, tamén vosotros sabedes, pagamos unha cantidad importante e a partir de todo isto é gratuito. Evidentemente, meterlle a unha comunidade autónoma que Galicia esa carga é impensable, porque ao final o que estamos trasladando é a economía galega quizá un coste que neste momento a mellor non pode soportar. Bueno, neste momento eu creo que el coste es unha oferta de compra, habían puesto de 1.300 millones. Bueno, eu se son 1.300 millóns a mí xa pensaría. Son moitos cartos, de todos modos, pero non creo que non a cifra non é esa, creo que ten que ver. Con respecto, decían la matiz de Audaz, habían dicho para el inicio, para comenzar el... Non conozco a cifra, a mellor tanto Beatriz como Iván poden a coñecer polo que teñen moito máis acceso a esa información e a mellor les preocupa un pouco máis conocer esos datos, porque ao mellor en calquer momento calquera dos dous ten responsabilidades de goberno a outro nivel e terá que saber a ver cales son as cifras que se barallan, non? E saber se teñen a carteira aberta ou dispostos a abrila, que eu creo que logo non a van a ter, porque é moi fácil vir aquí e dicir o que teñen que facer os demais, pero logo depois resulta que cando gobernan, porque non sabemos que en Galicia tamén gobernou un bipartito no momento determinado, e aquí gobernou case todo o mundo, pero por favor, non vayamos a esa línea, vayamos a línea de construir sobre o que temos, que é o que non nos gusta, pero é máis, se estuera moi ben, non estaríamos aquí, estaría todo construído, estamos aquí precisamente porque hai un problema derivado de múltiples situacións, pero que en todo caso se poden ir tomando medidas paliativas deixando o mellor ao marxe un pouco de onde ven todo isto, porque claro, estou de acordo en parte no que dice Iván, que coñecendo un pouco a origen temos máis fácil en afrontar a solución, pero que a solución basada no origen temos bastante complicada. Eu creo que ahora mesmo hai que traballar coas ferramentas que hai, que non son moitas, pero que poden axudar, e ao mellor dentro de 10 anos estamos falando de outra cousa.
Desde el Partido Socialista, ¿qué opciones ven para poder reducir o suprimir este peaje? Bueno, eu creo que se ten comenzado unha parte importante, que a transferencia que fai tempo non se facía. Bueno, pues se acaba de dar un paso na cesión da titularidade para a xestión da AP9, bueno, da autopista para Galicia, do tramo de Galicia. Por que é importante? Porque, por exemplo, no conxunto do Estado, cando se negocian subvencións ou se negocian bonificacións, como se fixo? Pois, por exemplo, para poñer a última que coñezo, é de verdad que non é ni... Pero a de Mariano Rajoy bonificou porque se acaba de citar, as catalanas, e a cambio se subiu o coste de Galicia. Bueno, claro, esa parte de ser injusto, discriminatorio e demais, por motivos daquele momento de compensación con Cataluña, que vou apartalo do debate, as compensacións teñen un territorio moi amplio. Agora se vai reducir o coste ao que costa a autopista de Galicia, e polo tanto as negociacións as imos facer co territorio galego, o cal nos quita de en medio pois un sobrecoste que nós non temos por que pagar ni temos por que xestionar. Eso temos dado un paso todos os partidos políticos, o cal creo que a liña necesitamos un consenso sobre as cousas que son necesarias para o país. E logo está como se vai a xestionar, porque efectivamente o que eu creería absolutamente dentro do Partido Socialista, unha recuperación a costa dos diñeiros dos galegos dunha empresa que xa ten amortizado o gasto que lle temos pagado de este tramo, concretamente de Ferrol-Coruña, que é sobre o que teño feito os costes. Este tramo Ferrol-Coruña está amortizado dende fai anos. Polo tanto, e ademais, eu coincido, se trata dun ámbito urbano. Realmente, fora de marcacións administrativas, se trata dun ámbito onde nos movemos ou deberíamos movernos con absoluta naturalidade e ademais con existencia mixto. Non me gusta moito falar de discriminación ni de victimismo, pero o certo é que mentre outros sitios que se bonifican no sur, como na zona de Vigo, ademais contan pois con un transporte excelente para comunicarse e con outros medios dende avión, terra, mar e aire. O certo é que aquí non. Tamén hai que decir, Iván, falabas de Abel Caballero. Bueno, a mí xa me gustaría ter un Abel Caballero aquí en vez do alcalde de Ferrol, que se estivera preocupando por este asunto, que non existiu durante 4 anos, que tivemos que levar unha e outra vez mocións que eu creo que son de cidade. Isto nos preocupa a todos, e dende logo nas firmas que recollimos dentro do Partido Socialista, como decía, cerca de 20.000 no Change.org, que levamos como 4.000 en papel, asinan persoas de toda a cor política, porque evidentemente isto é unha necesidade para a cidade. Bueno, pois, unha vez que individualicemos en Galicia, o que temos é que efectivamente temos que poñer razóns encima da mesa, que eu creo que para un primer paso de supresión dunha zona que é urbana, natural, que é Ferrol-Coruña, Coruña-Ferrol, que ten razóns demográficas, existen razóns de pérdida demográfica superiores en Ferrol, en Ferrolterra, que en outras zonas urbanas de Galicia. Existen razóns de renta e razóns de desemprego que aconsellan medidas políticas que se teñan en conta de reactivación desta zona, para a cohesión da mesma, para a mellora da capacidade socioeconómica desta zona, e, polo tanto, existen razóns obxectivas que se barallan en política para beneficiar zonas. Xa se ten feito, fagámolo en cousas prácticas que nos van no bolsillo, non gusta falar de bolsillos, pero na calidade de vida de todos e todas, e aprobémolas por unanimidade. Eu creo que existen medidas sinxelas que sí xa se poden aprobar a corto prazo. Outras, efectivamente, sobre como se vai recuperar, evidentemente a concesionaria non vai deixarse sin máis, decir, bueno, pois isto que eu teño asignado hasta o 2042, pois resulta, vale, pois toma, non? Pois, lóxicamente, farán tamén, chamarán aos seus abogados e ao final, pois, os negocios se pleitea, isto é así. Pero é certo que temos razóns arriba da mesa cos contratos postos e cas razones demográficas de ambos sitios, en que a supresión da peaxe Ferrol-Coruña pode ser unha realidade. Entón, eu chamaría
ao consenso entre todas e todas para iniciar este camino unha vez que imos ter a transferencia feita. Bueno, convén hacer os deberes antes, non? Estamos acomodados, porque senón, bueno, logo se vai inventar os camiño, pois todos vai ao ralenti. Iván. Bueno, a ver, eu creo que sí, temos a posibilidade de sair e recorrer o Cantábrico se vamos en coche particular, porque se vamos en ferrocarril ou en transporte público é moi difícil, mellor que fagamos en bicicleta. Tamén teño claro que os problemas que temos non son solo a P9, porque ter unha infraestructura ferroviaria como a que temos de hai 100 anos, creo que tampouco é admisible, e creo que isto é unha realidade patente, permanente e evidente, e por tanto, considerar que a realidade desta cidade é boa ou é positiva respecto das posibilidade que ten de saída de conexión con outros territorios do Estado e de Europa, creo que é unha visión un pouco, cando menos, subxectiva, por non calificarla de outra maneira. Porque, mire, eu estive en algún tempo vivindo en Francia. Vivía no norte de Francia, en Lille. Tardaba 6 horas en recorrer o tramo Lille-París, 6 horas en recorrer o tramo París-Barcelona, 6 horas Barcelona, Piedrafita, e outras 6 horas en chegar a Ferrol. E isto non aconteceu no século pasado. Bueno, sí, aconteceu no século pasado. Sí. Pero tampouco hai tanto tempo. Entón, creo que querer ver unha realidade que non existe tamén vai ser difícil que lle podamos atopar solución se non queremos ver cales son os problemas que temos. E creo que outra cuestión importante que deberíamos reflexionar sobre ela é que, a historia evidente que non nos vai a resolver o futuro, pero hai que saber cal é a historia para saber como vamos a resolver os problemas do futuro. E temos un pouco de memoria peixe, porque claro, eu estou falando de outubro de 2018, de outubro de 2018, Real Decreto do Goberno do Estado que lle permite incrementar, nos queixamos do incremento das tarifas, pero non queremos saber por que se producen. Lle permite a concesionaria incrementar o 1% durante 20 anos, únicamente modificando no convenio de 2011 a cláusula que lle limitaba a ese incremento a que as obras estuveran rematadas. Bueno, tampouco é que estemos falando de hai tanto tempo, estamos falando de un par de meses. Creo que tampouco estamos facendo ningún tipo de alarde de ningún tipo, nin facendo arqueoloxía política. Estamos falando da realidade actual, e a min me interesa porque son as decisións que implican o noso futuro e que condicionan o noso futuro. Porque claro, non hai tanto tempo que rescatamos a banca, verdade? Pagamos 9.000 millóns de euros por rescatar a banca que era propietaria do 25% da concesionaria e que despois vendimos por €1. E iso pasou así, como se non pasase nada. Cando agora se está a falar de que o rescate da AP9 poderían ser 1.300 millóns de euros ou 2.000, estamos falando de que nos entregamos a un particular, a un privado, a banca que teña o 25% da propiedade da autoestrada gratis, despois de pagar 9.000 euros para poder rescatala. E todo isto nun contexto na que a mesma concesionaria afirma que cando remata a concesión en 2048 obterá máis de 9.000 millóns de euros de beneficio. Nun contexto no que no ano 2017 a concesionaria, 2017, non é historia, 2017 obtivo que su país va a seguir apoyando a Serbia en el ámbito de peaxes, 46 millóns de beneficio neto. E isto non é historia, Entón, empecemos a falar das cousas e poñerlle nome. Porque isto, vamos a ver, por que temos que ternos a carteira aberta? Penso que xa levamos pagado bastante. Os galegos e as galegas creo que levamos pagado bastante esta infraestructura. Eu creo que máis de unha vez. Por tanto, se o Estado leva xestionando esta infraestructura como leva xestionando durante tanto tempo, terá que ter a obriga de entregárnola nunhas condicións na que permitan o seu rescate. E que ese rescate permita que a autoestrada poida xestionarse de outra maneira. Xa non digo que teña que ser totalmente gratuita, xa non falo diso. Pero empecemos a falar disto, porque isto é a única saída. Chamábelle rescate, nacionalización, chamálle como queirades. A min eso dame igual, pero isto non ten outra saída
que o Estado asuma o rescate dunha concesión que dá beneficios, porque claro, aquí os rescates públicos só son para os que dan perdas. As entidades financeiras, as radiais madrileñas, se pagan 4.000 millóns de euros para rescatar as radiais madrileñas. Que acontece? Que agora, como son públicas, se lle reduce un 30% o peaxe e se lle permite que pola noite a circulación sexa gratuita. E nós, que mirando para outro lado. E falando de que? Entón, empecemos a abordar o tema de maneira directa. Obviamente, a solución non é fácil, eu teño claro. Sei que isto non é fácil, pero tenemos que enfrontar o problema e sobre todo desde un punto de vista político. Pues de eso, desde el problema, punto de vista político y empresarial es lo que estamos hablando esta noche. Vamos a hacer una pequeña pausa publicitaria y volvemos en nada, en unos minutos.